Prevención do linfedema. O linfedema é unha patoloxía crónica progresiva que non ten cura, pero sí tratamento. Aínda que os signos e síntomas do linfedema non se teñan manifestado no paciente tras a extirpación de ganglios e radioterapia, existe unha insuficiencia no seu sistema linfático. E o tratamento fisioterápico pode previr a súa aparición e detectar os primeiros sinais de linfedema. Aumento de volume ou hinchazón ou endurecemento. Sensación de tirantez na pel. Anéis, reloxos, calcetíns, costuras do pantalón que apertan ou se marcan máis da conta. Debilidade, molestias ou pesadez na extremidade. Recomendacións. Seguimento e control do médico e fisioterapeuta especializado en linfedema. Tratamento precoz de fisioterapia. Movilizacións, tratamento de cicatrices e drenaxe linfático manual. Información de calquera tipo de cambios. Aumento de volume, hinchazón, arroibamento, calor, entumecemento. Control do peso e infeccións. A obesidade e a celulite, ou a erisipela ou a linfagite, son factores de risco a ter en conta. Coidados da pel, hixiene e hidratación diaria. Exercicio personalizado e seguro. A American Cancer Society recomienda combinar adestramento aeróbico de forza durante polo menos 150 minutos de intensidade moderada ou 75 minutos de intensidade vigorosa á semana. Varios estudos teñen demostrado a seguridade do exercicio, e especificamente do exercicio de forza con pesas en membros superiores en sobreviventes con cancro de mama con ou en risco de linfedema. Observaron que un programa de exercicio progresivo non incrementa a gravidade ou a incidencia do linfedema, senón que disminúe a incidencia de exacerbacións, reduce os síntomas e mellora a forza muscular. Precaucións por un maior risco de linfedema. Actualmente existe controversia con algúns factores que desencadean o linfedema. Un estudo da Universidade de Harvard realizou un seguimento de 24 meses entre os anos 2005 e 2014 no que estudaron a pacientes sometidos a tratamento de cancro de mama en risco de padecer linfedema. Realizaron medicións bilaterais do volume dos brazos. Tras 3.041 medicións, non houbo unha asociación significativa entre o cambio de volume relativo ou o peso. Todo paciente operado de cancro ao que lle extirparon ou radiado ganglios linfáticos ten maior risco de desenvolver linfedema. Este vese aumentado se padece unha infección no lado operado ou se o índice de masa corporal incrementa. A fisioterapia, o control médico e o exercicio poden axudar na prevención e no tratamento do linfedema.